Recordo un señor na posguerra que andaba coa fiscalía, que non sei se sabedes quen era esa xente, agora non asiste. Entonces, andaban revisando as casas, sabe o que había nas casas, para lobar, para collelo. Entonces, chegaron o home traía unha callada e o de fiscalía nada. Meteu a callada nunha hucha do trigo e dixo o da fiscalía, dixo, ai, aquí ainda hai. Entonces, meu pai, que era viúdo, había pouco tempo. Eu teria 4 anos, meu irmão Antonio 6 ou 7. Entonces, meu pai dixo ao da fiscalía, dixo, bueno, se me levan o trigo, que lle darei a estes filhos meus. Entonces o da fiscalía dixo, bueno, o que meteu a calla dixo, aquí ainda hai, E meu pai, claro, dixo, se me levan o trigo, que lle darei de comer a estes 3 pequenos, que estou solo con eles. E dice o da fiscalía ao fulano, veña, vámonos de aquí. E marcharon e deixaron todo. Pero se polo home era, que era de aquí de Moimenta, pois, lobaban o trigo. E nosotros quedamos, así que, eso foi despois da guerra, despois na posguerra. A escola era aí, e había señores que se dedicaban a facer escola polas casas, cobrando, non? E íbamos a esas escolas tamén de noite, que era de noite, para aprender o pouco que aprendemos. Cando era mozo recordo moitas cousas, de ir ás festas, de facer foleadas. Nosotros tocábamos a gaita, xuntámonos as mozas de de todo o redor, que había ainda ben delas, había en cada casa 4 ou 5, e xuntámonos de noite, a bailar. Chamámoslle a foleada a xuntarse 7 ou 8 mozas e mozos, e bailar de noite, iso era de noite. Moceábase, ibase ver a moza, se a tiña, se ibase ver da pé ou bicicleta. E agora sí, que agora van en coche. A mocedade era diferente de agora, que non, agora, así que van 2 ou 3 veces con eles, xa salen xuntos. Pero daquela non era así. As feiras antes eran moi grandes, que había moito ganado na feira. Aquí na feira, pois, todo o campo estaba cheo de ganado de toda a clase, ovellas, cerdos, encarros, vacas, de todo. Un oficio de zoqueiro, aló viña zoquear un tío meu, e máis un señor que era aquí de Moimenta, que lle chamaban Bernaldo, e ao meu tío chamábanse Perfecto. E había un muño na casa dele. Entonces, viñeron zoquear aló un día, este señor de aquí, de Moimenta, e máis o tío meu. E díxolle meu irmão Perfecto, Dios le perdona, a meu pai, díxolle, papá, se me compra a ferramenta, aquí non volvo máis zoqueiros. E meu pai non oiu as xurdas. Foi e encargou, porque daquela había moitos ferreiros por aquí, encargoulle a ferramenta a un ferreiro, e meu irmão empezou a facer. Foi con zocas a Castro, fixo 8 pares, claro, mal feitos, e foi a Castro con eles. E dábanlle un peso polos 8 pares. E non nos deu. E pois cando veu, xa perdeu unha zoca no coche que viña enriba no coche, e cando chegou faltaba unha zoca. E así era. Depois, claro, atrás dele fomos indo os outros, e ela empezou, e non viñeron máis zoqueiros á casa, máis que a nos. Empezou o meu irmão, Perfecto, a zoquear, Dios lle perdone, e entonces despois fomos indo os outros, zoqueaban, despois quen zoqueaba máis era os dous,
Antonio é perfecto, que morreron os dous e os perdone. E despois atrás empecé eu. Era máis. A zoca ten a compañeira, é que traigo con esta para enseñala. Esta zoca non a fai calquera, esta zoca leva tempo facela. Esta fala ben, pero facela outra con ela é difícil, E eu presento as dúas e non sabes cal é unha nin cal é a outra. E esta é igual. E esta ten a compañera tamén, pero destas non... Por estas dábame 40 pesos. Ainda eran pesos daquela. E vendín unha que tiña a compañera na casa, tamén estaba pintada de negro. E vernizada, ou sea, dibujada de blanco. En 20 euros unha zoca sola. E esta tamén me compraban ainda poucos días hai, que ainda pouco tempo hai, que veu un señor buscar un par de zocas aló. Tiño algunha por ali feita. O Lalelo da Graña, que tú ben o conoces. Pero un tío que tiña unhas e un neto, entosouse delas, e ela para a zoqueira quería un recuerdo para sempre. E veu por un par de zocas. Esta zoca, pois, foi dun ameneiro que estorbábame para sacalo, para salir co autocargador e vas co tractor, non da erva do prado. Entonces, falamos, vámoslo cortar, e cortámoslo, e cortei nun toros po lume, que eu non pensaba nas zocas, nin diba que as zocas non se facían aló, nin aló, nin no outro lado. Entonces, mira, findían como se os cortaran a serra os toros, con meses, non? E acordeime das zocas. Dixen, bueno, vaya zocas que se facían daqui. E entón falei con o irmão meu, con Perfecto, e dixen, ois, pasa isto. Cortei nun ameneiro, mira, fenden, e acordeime de facer unha zoca. E dixo o meu irmão para descanse, díxome, eu pareceme que as fago, levará máis tempo, pero pareceme que as fago. E entón eu puxeme a facer un día. Arreglei a ferramenta, que estaba toda a cidade, todo tal, e puxen e fixen esta. Esta mesma, Entonces, fureina e a mañeina, e era ya tal cual a miña muller. E dixeme, tens que aparexala, agora tens que aparexarme. E fixen as dúas. Están aquí, as dúas. E mira, acabounas de andar por ali, porque as puñía, non andaba diario, pero puñías, porque era moito tempo. E depois dixo, tens que facerme outras, e fixen outras, pero desgraciadamente as outras non, case non as puxo nunca. E entonces, claro, a xente empezou a ver as zocas miñas, empezou a tal, empezou a funcionar nesto, de novo. Íbamos a unha feira, a Moesmo, ali zoquear. A primeira televisión que se puxo en movimento foi Doña Beba. Tamén se puño que a corda aquí. Ali íbamos a ver a televisión moitas veces. Tiña vara e puxo unha televisión. Foi a primeira televisión que se viu aquí en movimento e ao rededor. E depois, claro, depois pasou o tempo e agora non hai unha, hai dúas ou tres. Todas esas reflás. Unha vella dixo a outra, bueno, polo furado da porta tu goberna a tua vida, que a miña nada se importa. Dice outra, desas hai moitas, pero claro, non te acordas agora. Desas cousas, bueno. Unha vella moi ben vella no bico dun campanario. Agarrou o badal gamao pensando que era un ramallo. Aí quedamos de vella, que cousiñas ten, ela quere que lle freguen os platos, e que lle freguen as cuncas e que lles puñan xuntas. E ela quere que lle faga a cama, e que te deites con ela tamén. Quedamos de vella, que cousiñas ten, ela quere que lle faga a cama e que te deites con ela tamén. Tes reflaxos, pois. Eso sabía os de Titoño, todos. Que era o... E despois moitas máis cousas desas que non valen para dicir.